Que tal, señor Peor de rutas Manquiña? internacionais, como me ves para montar en bicicleta? Bueno, eu son un galego, Ante todo. ante todo galego. Pues mira, ahora que estamos así andando en bicicleta, por aquí, por Galicia, por lugares fantásticos. Sí, pero a mí tamén me gusta facer sufrir un pouco, me gusta que a pata traballe. Bueno, pero aquí también puedes sufrir si quieres, ¿eh? Sí, ¿no? Claro, si quieres. Pues veñas a sufrir un pouco. Vamos. Si te coñecera fai uns anos ainda non me retiraba. Que espectáculo. Mira, igual gañábamos o Tour, te máis eu. No quirófano é que no momento que entras no quirófano tens que desconectar ao que a persoa, centrarte nun acto técnico sobre un corpo humano. Eu estudiei realización. Gustábame esto de traballar detrás das cámaras e decir cámara 1, cámara 2. E ahora con todos ustedes, Manuel Manquiña, la bala humana. Como sodes esos artistas, eh? Biches, como nos gusta diferenciarnos. O importante que é seguramente un equipo, non? Sí, fundamental. Eu penso que isto non é un traballo dunha persoa soa, isto é un traballo dun equipo, non? Este mundo xa é moi difícil como para por enriba nos non axudarnos, non? Entre nosco. Perfecto, agora ti no rinto. E eu non me plantexaba de facelo ben ou facelo mal, eu plantexaba de sacarlo adiante como fora. Porque era chegar ao punto da menor invasión posible cando se fai unha cirurxía, non? Isto era o que todos estábamos buscando, non? Mulleres, pois, con moita forza, loitadoras, dese pau. Pois eso, cando veño aquí o que máis boto de menos é isto. Esta paisaxe. Veña, que ao final acaba sin dentes A ver se tamén. vou caer aquí diante de toda Galicia. Sabes para que xa Isto é como un llegue cabalo loco, mira. Ué! Sí, señor, choca porque... No, no choco! Porque o máis difícil de aprender a andar de bicicleta é a primeira frenada. Eso é.